Sempre digo que os 20 kilómetros desde a población del Gumio hasta el Alto da Garganta é unha das rutas máis guapas da montaña asturiana. Si el día está despexado, nos permite dominar hacia el sur as montañas dos concellos de Boal, Illano, Pezós e Oscos, e cara al norte os valles dos concellos del Franco, Tapia, Castropol e a Veiga, que miran al Cantábrico. A carretera, en bon estado, nos lleva por a cresta das montañas nel entorno dos 700 metros de altitud sobre o nivel del mar. Serras onde caballos e vacas pacen tranquilamente nas abundantes praderas. Hoy esta ruta nos lleva por encima da niebla á ferreiría de Mazonó, nel concello de Santalla d'Ozcos, a escasos kilómetros da provincia de Lugo. Aquí traballan os últimos ferreiros túa tradición secular, cando esta profesión era imprescindible para a vida cotidiana da xente da zona. Reunían os Oscos e Taramundi as condicións ideales exixidas por esta industria: madera abundante, innumerables cursos de auga e xente experta en traballar el ferro. Hoy en día, Friedrich, austriaco afincado en Mazonovo a principios deste siglo, e os seus colaboradores son os heredeiros desta tradición histórica, centrando o seu traballo na artesanía de calidad. Na era das novas tecnoloxías digitales que nos rodean, ver moldear el ferro coa axuda del llume e escuitar os golpes del mazo con a música de fondo del agua supón un deleite evocador del noso pasado. Recomendo fer esta visita guiada de menos dunha hora, que nos supón unha inmersión nunha das actividades máis heroicas de aquellos tempos pasados. Destas fraguas non salían solo ferraduras para as caballerías, senón tamén todo tipo de ferramentas para os traballos del campo, das carpinterías, da construción, da navegación, etc. Ferramentas moldeadas con el sudor dos ferreiros, unha alquimia que remonta al principio dos tempos. Insisto unha vez máis que saber de onde vimos nos axudará a saber onde estamos e a onde imos.